Boas estresadas, este vídeo imos viaxar á época das sufraxistas, a finais do século XIX, concretamente a un país chamado Estados Unidos. Alí, no 1818, nacen Homer, unha das nosas protagonistas, Amelia Bloomer. Como a todas as mulleres da época, tiñan uns estudios moi básicos, pero a pesar de eso, comeza a escribir con 22 anos no Seneca Falls County Courier, un xornal de Nova York. Bloomer conseguiu dirixir o seu propio xornal, no que falaba de temas relacionados coa liberación das mulleres, como a educación, o sufraxio e a disciplina. Un dato importante é que no 1853 contaba cunha tirada de 4.000 exemplares. A moda do momento non era para nada como a que temos agora, sobre todo para as mulleres. E aquí imos facer unha paradiña para situarnos. Ola, Missy, a cousa era así. Por un lado, vestían con vestidos longos, case ata os pés. Pero despois, como roupa interior, usaban corsés, que era unha prenda de roupa que lles oprimía e impedía respirar e que se empregaba para facer os corpos máis estilizados e moldeados. Outra parte da roupa interior era a crinolina ou miriñaque, que era unha estrutura de aros de metal que lle daba o que lle chamamos o vuelo aos vestidos ou ás saias. Estamos nela, temos vos que decir que morrían moitísimas mulleres cada ano por culpa dos corsés e das crinolinas. Aquí é cando vos presentamos a nosa outra gran protagonista, Elizabeth Smith Miller, nacida en Peterborough, Nova York, no ano 1822. Foi unha gran defensora dos dereitos das mulleres. E aquí veño eu a presentarvos o maravilloso invento desta muller, que foi o vestido racional. Bonito, bonito, non sei se era, pero innovador para o momento sí que foi. E como credes que se lle ocorreu crear esta vestimenta? Bueno, pois ela decía que traballaba moito no xardín, e como dixemos antes, naquel momento as mulleres vestían vestidos hasta os pés, que para ela era super incómodo e insoportable poder traballar pois, no xardín. Entonces, basándose nos traxes turcos, decideu crear esta vestimenta. Vamos, poñer un pantalón longo a totobillo tipo Aladín ese, e poñer un vestido sobre ese pantalón un pouco máis abaixo das rodillas. Aí foi cando entra en escena Amelia Bloomer. Nunha visita de Elizabeth a Seneca Falls, ve como vai vestida e decide vestirse igual. Gustoulle tanto que decidiu publicitalo no 1850. E dicía textualmente: "A vos, amas de casas, dicirvos, desabotoade os vestidos e deixade que todas as prendas queden soltas no corpo. A continuación, respirade completamente, enchedevos de aire todo o que poidades. En ese mesmo momento, abrochade a roupa. Despois, corta esas saias que fluen ata a altura dos xeonllos e pon uns pantalóns longos abotoados nos nocellos." A esta moda chamouselle bloomerismo, xa que moitas mulleres do movemento feminista do momento, encantadas ca idea de poñer roupa moitísimo máis cómoda, comezaron a usalo. Como non? Comezaron as mofas e os insultos, como falamos no vídeo de Acting Bicycle Face. E destas burlas saleu a expresión Making a Bloomer, que podemos traducilo literalmente como meter a pata. Tamén comezaron a facer viñetas nas que dixeron que xa que as mulleres poñían pantalón e eran máis masculinas, pois que pasaría se os homes poñían vestidos, que se volverían máis femeninas e dependentes. Ao final, as mulleres do movemento feminista de Estados Unidos deixaron de usarlo. Por que, pensaredes, co que lles costou conseguilo? Pois porque parecía que era máis importante que usasen pantalóns que as súas reivindicacións, como por exemplo, o dereito ao voto femenino. Ainda así, nun futuro non moi lonxano, os bloomers empezarían a utilizarse como roupa de baño feminina ou como traxes para montar en bicicleta. Ata aquí a presentación dos bloomers de Lily Smith e de Amelia Bloomer, esperamos que vos gustase o vídeo e que aprendesedes moito. Chao!